Bueno, pois hai novedades bueno, a verdade que levamos as dúas últimas semanas pois tendo problemas por sobrecargas non estamos tendo os efectivos que quixéramos, tanto para adestrar como para xogar o 100%. Jimmy prácticamente descartado para o domingo, ten unhas molestias no adutor. Soto tamén ten unha sobrecarga que lle impediu facer os adestramentos normalmente toda a semana. Brais seguramente sea baixa, o único pois que non teñamos número para facer a convocatoria entrará, pero non está para xogar, e de feito pois seguramente non vai ir ca selección tampouco. Miki e Josiño pois andan tamén con molestias, no cúmulo total pois tenemos que facer unha convocatoria e afrontar o partido da mellor maneira posible, contando que antes a volve o grupo pero leva 3 semanas parada, pois con iso vamos a intentar competir o mellor posible. Sobre todo, a liña que máis se resinte polo xusto defectivo dos estados vai ser a defensa, se iso que non chega a tempo, xa tes un pouco decidido que vai ocupar esta vez ese Bueno, se che digo a verdade, esta semana tuvemos varias ideas ao largo da semana, pero foronse, bueno, caendo como as fichas do dominó. Vamos a esperar a mañán, vamos a esperar o último día de adestramento, a ver como está a xente, as sensacións que hai, e en función deso, pois, tomaremos a decisión, o plan A, B ou C. Esperemos non chegar ao D. Bueno, toca volver a San Lázaro, é verdade que despois de perder en Lugo, que levaba moito tempo sen perder, non sei se temes que o equipo poida acusar eso. Non, a mí o que máis me preocupa, si é que me preocupa algo a día de hoxe, é a calidade de adestramentos que podemos ter polo momento no que estamos pasando. Sempre falamos, tanto a nivel interno como fora para vos, para os medios, de que para nós o importante pois vai a vir agora nas 10 últimas jornadas, 8 últimas jornadas, que aí onde o equipo pois ten que apretar o acelerador para acabar o máis arriba posible e chegar ao mesmo tempo pois preparado para ese añadido de competición que esperemos ter en maio. E a verdade é que o número de efectivos e demais pois non estamos conseguindo nestas 2-3 últimas semanas pois poder entrenar tal e como nós quixéramos. Temos que apretar o cinturón, temos que ir co freno de man, e máis que outra cousa, o que me preocupa é iso, que o equipo chegue ao fin de semana pois enteiro para poder afrontar os 90 minutos sin ningún tipo de sustos ou problemas que veñan á larga. Pois ter que meter algún xogador que o mellor está entre algodóns e que ese partido pois que lle sinte mal pois para a semana que ven, por exemplo, que xogamos sábado, despois temos partidos xoves de Liga, despois volvemos a ter domingo, é dicir, para a semana temos 3 jornadas, e bueno, eso son cousas que temos que empezar a pensar xa desde este fin de semana. Bueno, no meramente deportivo, gana o de Ourense, que é un equipo que, inda que non acaba de estar aí entre os 4 primeiros, xa demostrou na primeira volta que pode plantar cara. Sí, home, aquí pode plantar cara calqueira, é dicir, xa levamos dicindo desde hai moito tempo que a competición é moi igualada, aínda que se vexan equipos pois moi lonxe a nivel de puntos, terceiro, cuarto, quinto, sexto, todos os equipos son moi competitivos, todos os equipos a estas alturas da temporada pois nos estamos xogando algo, e bueno, de feito pois a UD Ourense é un equipo que o ano pasado pois xa todos sabemos a temporada que fixo, o nivel fantástico que tuvo, e este ano era cuestión de tempo que acabara pois nas posicións que máis ou menos se presupoñía ao principio de tempada, non? É un equipo que coñecemos ben, é un equipo que xa na primeira volta pois foi dos poucos que conseguiu gañarnos, e bueno, temos primeiro
Moita motivación por volver a xogar en San Lázaro, por volver a xogar na casa, motivación por xogar contra este equipo que como digo, foi un dos poucos que na primeira volta nos gañou, e ao mesmo tempo pois a motivación extra de seguir aí no máis alto. Eso de conseguir o récord, dáse importancia ou é algo que É anecdótico, evidentemente, é unha consecuencia do traballo que estamos facendo semana a semana, do vou facer dos xogadores, do equipo, e evidentemente pois vamos a facer todo o posible por conseguilo, nin o falamos nin pensamos niso, pero a consecuencia dos 3 puntos que é o que realmente nos importa, pois tamén se vai a ver reflexado niso e sempre é bonito. E despois da derrota do outro día, sorprende seguir líder? O mellorito sorprende que o Ourense pinchar? Bueno, pero que só falamos aí en moitas ocasións, en moitas rodas de prensa, moitas entrevistas, é dicir, isto aquí hai para todos, a segunda volta está, pois, como se di, a cara de can, é dicir, todos os equipos se xogan moitísimo, e ao final, pois, bueno, deuse a casualidade de que na mesma xornada, pois, entre comillas, pinchamos os dous. Quedan todavía moitísimas xornadas, quedan todavía moitísimos enfrentamentos contra rivais que o van a poñer moi complicado, como sempre. Nos centrarnos nós, neste caso na U de Ourense, a partir de aí, pois a ver si conseguimos. A nosa idea é acabar a xornada na mesma posición na que estamos, porque non hai nada máis arriba, e se pode ser con máis puntos de por medio, pois mellor.